Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos na Radio Galega. A ver se sabe, porque teño moitas dúbidas, porque hai moita xente nova e non sei se sabe os códigos do programa. Isto, o mellor, é un pouco anticlimático para empezar así o programa de radio, pero a xente que nos escoita xa sabe que somos anticlimáticos. Bueno, non, xa non, Greta Thunberg guai, pero que, bueno, é igual, bueno, xa, bueno, en fin. Estamos en, a ver se me sae, La Gulet. La Gulete, la Gulete, la Gulete, la Gulete. E por fin el luns, amigos. Ben, bravo. El luns xa. Ai, non daba chegado o día. Ai, a ver, antes de nada, antes de que comecemos o programa, teño que dicir que moitos que seguides as nosas redes sociais @comoquenonradio en Facebook, Twitter e Instagram, que por certo teredes o videopodcast deste programa disponible en pouco despois de que remate o programa. Teredes o podcast e tamén o videopodcast tanto en YouTube como en Facebook. Estamos tentando Instagram TV, pero temos os informáticos aí vendo se son quen de darlle unha volta, pero que a piques están. Eu creo que esta semana en Instagram TV tamén o teremos. O caso é que os que seguides as redes sociais, digo, veríades que anunciamos para o programa desta semana a presenza de Alicia Barton, que temos que dicir que xusto hoxe chamounos a última hora e non pode estar con nós. Pero claro, a min soubome mal, porque estaba convidada e díxome de verdade que me acaba de sair un traballo, teño que ir, bueno, non pasa nada, se é por traballo non veñas. Pero eu quería facer unha homenaxe a Alicia, porque tamén teño que dicir que me dixo que en 4 semanas, creo que son 4 ou 3 semanas, o día creo que 9 de febreiro, vamos, o primeiro ou o segundo programa de febreiro está aquí connosco. Digo, chao, no? O día 10 de febreiro, entón, un momento. Entón, ocorreuseme facerlle unha homenaxe a Alicia para dicir que están nos nosos corazones, que non a esquecemos. Entón, vou facer unha escultura a Alicia Barton para que a teñamos presente a lo menos ata que volva, que vai vir en 3 semanas. Entón, que pasa que como lle... Espérate, non, faltalle como algo. Vou facer unha performance. Isto para os da radio, pois entrade no videopodcast para ver que estou facendo. Estou poñendo un busto que non me refiro a un concerto de rock, senón a unha cabeza dun maniquí e con a peluca loira, vale? E eu creo que vou deixala aquí na mesa para que Alicia Barton estea connosco e quitoa cando chegue, vale? Así, parecemos ben? Sí, non? Entón, vou poñela, a ver onde a poño. Vou poñela por aquí, un momentiño, que me vou aquí, neste lado, así, precioso, bueno, é que estaba o busto roto, por iso non o traíamos, pero bueno, aquí, mira, que queda precioso. Bueno. E dende os nosos corazóns, un aplauso forte para Alicia Barton, que vai estar connosco. Mentres tanto, queda aí. Se queredes ver a performance, pois aquí temos a memoria de Alicia Barton ata que veña, que vai vir dentro de nada, dunhas semanas. Pero hoxe é 13 de xaneiro, e o 13 de xaneiro de 1914, México suspende pagos. Xa está, é a efeméride, non hai outra efeméride, é a que hai. O mellor, bueno, a vos non vos preocupa, porque non erades mexicanos en 1914, que o mellor, pero que mellor que pedir unha análise para un home que ten o catarro do 2020, el ten un por temporada. E esta temporada colleu díxome hoxe pola mañá, teño neumonía, case. E dixen, non fastidies porque iso é contagioso. Pero está aquí aguantándose como pode
Se sai algo mal, imos desculpalo, pero precisamos coñecer a análise de Alejandro Martínez Pini. No, antes de nada hai que preguntarlle, Pini, ¿cómo estás? Mal. Notas hecho, tes como unha voz máis... Unha voz así moi de... máis Star Wars. Podes dicir, soy tu padre. Son teu pai. Moi ben. Bueno, que nos queres contar de esta efeméride? Venderon os pagos porque eran máis de outros zumes, de Hoover ou algo así. A sección de Pini, amigos. Concisa, concreta. Sí, señor. No único programa da radiodifusión no que dicimos máis marcas que non nos pagan ninguna delas. Perdón, pero espera un momentillo que acaba de chegar. Acaba de chegar Óscar Rosende, un aplauso para Óscar Rosende, que un dos convidados. Buena noite a todos. No, a ver, espera. Un pouco de orde aquí. Bueno, arranca del ano. Un momentiño, se está moi ben, A ver, Óscar, a tope, pero este programa, como comprenderás, ten un orde, non? E unha seriedade. Unha seriedade. Por favor. Respectamos a escaleta concienzudamente, sempre quero dicir, isto non é un ala, porque viñera Gloria Serra fora de programa, non é que todo o mundo chega aquí cando lle dá gana. Pois eu viñeme arriba. Bueno, xa, pero de paso viñen pa aquí. No, pero de todos os xeitos eu vou falar contigo, non che tocaba, pero se queres avanzar algo, porque xa que viñeches. Bueno, pois sí, vou avanzar un pouco. Rápidamente, para non liarme, porque eu falo pouco, a verdade. Sí, non sei como desenche os minutos de programa comigo. Vai ser un pouco complicado. Non sei. Nada, 29 de maio. Cuidado, 29 de maio. 29 de maio. Teatro Colón de Coruña, para que non nos entenda, Teatro Colón de Turquía. Bueno, home. Vale. Teatro Colón da Coruña. E aí vai sonar os grandes temas de Dire Straits, do señor Mark Knopfler, unha nova banda, Great Straits. Estará un servidor rodeado dunha grandísima banda de músicos. Non sei se Carlos Tresandía aparecerá por ali con micrófono e auriculares. 29 de maio, teño que ver. Non che vai mal. Pode que sí, Pode que sí. Mira, 29 de maio. Vouche pedir unha cousa. A semana que ven volves, non? Porque xa que vas a estar, xa estamos allí. Quédame de camiño, non hai problema. Nós facemos un concurso aquí, vale? Habería posibilidade, isto non falamos, pero non regalo guitarras. No, guitarras non. Pero habería posibilidade de, digo eu, por facer, de regalar 2 entradas para ese concerto. Non, pero si pregunto, habería posibilidade? Bueno, vamos a ver unha cousa. Porque aquí empezamos a pedir e non hai das que paren. No. Teño unha semana para pensalo, verdad? Si, tes unha semana. Eu lanzo a luva, ti podes recollela ou non. Quedarías un pouco, pero que ti quedaría podes facer como carpise, non? No, despois que a semana que ven logo chega sempre xente do público a concursar e ao mellor se ten un aliciente, pois quen sabe, bueno, non sei. Vou non pensar, falamos para a semana que ven. Bueno, non, pero queda que temos que falar contigo dese novo espectáculo Great Straits. Agora vas, non marches de aquí. Temos empanada. Comer hai que comer, e se hai de comer eu quedo. Mira, esa é a mesma empanada que comeu Gloria Serra. Hombre. Vou a comer un pouco de empanada. Sí. É a mesma porque a que nos sobrou, entón quedou aí na guleta e dixemos, pois poñémola agora. Está boa, porque a empanada aguanta. Gracias. No, sí. Non, é outra. En nada falamos contigo. Hoxe está connosco presentando o seu novo espectáculo Great Straits, Óscar Rosende, o Mark Knopfler español. Sí, señor. Por favor. Ven. Ai. E haberá xente que dirá, de verdade, estes non se estiran nada. ¿Cómo que no? Amigos, amigas, La Gulet e Radio Galega presentan un programa que se prepara para Costa de Xaneiro. Como que no? Oxe, os Special Guest Stars son Arturo Fernández, Alicia Barton e a música de Óscar Rosende. Comeza Como que non, dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos, benvidos a La Gulet, benvidos a Radio Galega. Mamá, se magnifique.
A ver, acaba de ocorrérseme esta tarde, vou facelo para todos os que estabes escoitando a radio, xa aviso, imos ver. Para todos aqueles que nos estades escoitando, lembramos que a partir de hoxe temos o videopodcast nas nosas redes, vale? Escoitar o podcast é fundamental, descargalo, temos que dicir que no que vamos de temporada temos unha media de ser entre o número 1 e o número 2, foi 4 semanas, o podcast máis descargado da Radio Galega, polo de agora, o mellor agora xa se fastidia todo por dicir, pero nós estamos agradecidísimos e queremos que sigades facendo, atendendo as vosas, como se di, cando un ten unha teima, non, unha costume, cando ten os vosos costumes de descargarvos. Claro, vicio tamén pode ser, de descargarvos o podcast. Pero para os que vexades o vídeo podcast, imos sortear, xa veremos que, o mellor falo con Óscar Rosende, pero agora en serio, xa veremos que, pero se si, o de antes podemos discutilo, pero o mellor poñemos en xogo algo potente, pero que tedes que facer é entrar e ver o vídeo podcast. E todas as semanas, na mesa, desde o principio, sempre temos un boneco, un pop aquí, de algo, non? Vese en primeiro plano. Entón, o único que queremos que fagades tanto hoxe como a semana que ven como ata a última de xaneiro, é dicir, estes 3 programas que nos quedan, é que identifiquedes, porque o boneco xa dicimosnos que está aquí, que a ver se identificades de que boneco se trata, que personaxe representa ou que caricatura, dependendo, vale? Entón, unha vez que os saibades, cada semana pois podedes escribirnos CQN personaxe, onde que irades, en Instagram ou en Twitter ou en Facebook, e poñedes o personaxe desa semana. Podedes ir completando ata a terceira, vale? Non se sabemos que tedes un post cada semana, pois recontamos, e entre todos os que adiviñen os personaxes que poñemos aquí na mesa, facemos un sorteo entre todos os acertantes. Que vos parece? Está ben, verdade? Porque así entrades no vídeo podcast e vedesnos. Grazas, por certo, por todas as reproduccións que tivemos do especial fin de ano, perdón, que foi íntegro, podedes velo nas nosas redes sociais. E dito isto, imos cunha noticia que é unha cousa que me chamou moito a atención, que di así. É un titular raro, pero agora vos explico por qué. O riso dunha galiña tras escoitar o chiste do seu granxeiro. Isto é lino, entón é algo que se fixo viral. Non sei onde aconteceu, posiblemente en Kentucky ou Oklahoma ou Wisconsin, non sei, en Estados Unidos, iso sí que o sei. Entón, vou vos poñer, para que escoitedes o concepto, vou vos poñer o corte, dura moi pouco. O granxeiro conta un chiste e ten unha galiña que se escaralla, basicamente de risa. Creo que temos o corte de audio por aí. Entón, imos escoitalo. Dalle, Pini. Why did the chicken cross the road? Por que cruzou a galiña a estrada? To get to the other side. Para chegar ao outro lado. Escaralla esa galiña. Isto é galiña, non é unha... É o tipo de... Vale, bueno, vale. Bueno, non era tan bo, tío. A chicken, que temos xente de Australia que está escoitando. It was a chicken, yes, a chicken laughing. O que sexa, que unha galiña rindo. Pois isto é real, isto escoitámoslo, dixen hai que falar con ela. E temos ao outro lado do fío telefónico a protagonista desta noticia, polo tanto creo que nos está a escoitar dende Wisconsin. Moi boas noites, hola. Sí, hola, moi boas noites. Antes de nada, sabe por que cruzou a galiña a estrada? Non sei se sabe. Pois, non? Para chegar a outro lado. Escaralla, se ves? Bueno, non, era para asegurarme de que efectivamente era... Perdón, de verdade, Sí, con sí. Chistes de galiñas matadesme. Ya. Unha gracia, pero xa ves. especial, Sí. Os chistes curtos en xeral, pero Vale. sobre todo se son malos. Vale. Por iso aproveito para saudar a Alejandro Martínez Pini, que o que máis graza me fai de todos os do programa. Vale, pero vale. eu son partidaria. Bueno, non Sí. sei se será moito pedir, o mellor que me conte un chiste, se pode? Home, pois non sei, teño que falar con ela, a ver se quere ou non podes contarlle unha galiña. Eu chámame Continua. Chámase Continua vostede. Sí. A galiña. Galiña Continua. Pode adiantarme pola dereita.
Escarállase para ustedes, moi ben. É como... Sí, bueno, a ver se... Hola. Vale, tranquilícese. Disculpe, é Sí. que ata se me fago eu mesmo os chistes Sí. que son curtos, pártame de risa. Bueno, fala vostede moi ben o galego para ser estadounidense, tamén temos Sí, que bueno, dicir. a ver, unha cousa, é que eu son de Mos, Galiña de Mos. Sí, o que pasa é que emigrei porque aquí me pagaban mellor os ovos aquí en Estados Unidos que na casa. Claro. Xa sabe, ali a pasta leva o intermediario, pero Sí. as produtoras levamos pouco. Vale. E dixen, non, isto non compensa, marchei para aquí. Moi ben, non está A ver, vostede. pode contarme, Pini, un chiste ou non? Porque eu estou debecendo por escoitalo. A ver, Pini, podes A ver, veña, vamos. contarlle un chiste Voy a a... contar un de que me gustan a mí. Ábrese o telón e aparece Batman tirando unha diana e todos fora. Como se chama a película? Malditos batardos. Mira, gustoulle. Sí. Escarallas eso. Ai, de verdade, que tan pavero. Mire, podo dicir, perdón, un momentiño, Sí. señor Tresandí. Sí, diga. Podo dicir unha cousa? Sí, por supuesto. A sección de Pini. Que aplauda, por favor. Aplausos, sí, aplaudan, que aplauda a xente, non pasa nada. Ai, Bueno. Ai. como está a cousa? Estás igual, Pini. Isto digo porque sempre escoito a RQR dicilo por detrás. Xa. Porque xa digo que o meu por Pini é devoción. Correcto. De feito, escoito a sección de Pini e xa pago, porque o que agardo do programa é a sección de Pini. Pois entón, imos ter que facela ao final, porque se apaga xa cando escoita a sección de Pini, non sei, imos ter que darlle unha volta Bueno, a isto. suficiente. Escoito a Pini. Sí. Mesmo no curral abrí un clube de fans de Pini. Ah, sí. Son a presidenta eu. Ah. Bueno, tesourei. Bueno, son eu soa. Xa, pero bueno. o importante é a calidad e non a cantidade, ou non? Bueno, pois continua, non sei que máis preguntarlle porque non adoito facer entrevistas a galiñas, entón non sei por onde tirar. Pois home, non sei, podo comentarlle que son disléxica, Bueno, pois pero os disléxicos tamén somos persianas. xa. Vale. Que risa, como a Loreto É mentira Valverde. que sexa disléxica, pero Sí. é un chiste este que me fai moita gracia. Bueno, pois nada. E iso que non saen galiñas. Xa, moitas grazas continua por atender a chamada do como que non imos cortar aquí, pois tampouco ten moito máis que tirar Sí, isto. e se non nos vemos, Sí. que se xa por falta de luz. Xa. Bueno, pois moitas grazas. En fin, é como a Loreto Valverde das galiñas, está poñendo. Continua. É que estas tonterías escáchame da risa. Moi ben, Veño unha aperta fuerte. Un aplauso para continua que nos falaba desde Estados Unidos. En fin. Ai, bueno, e así levamos ya case 20 minutos de programa facendo tonto. Pero agora chega o momento que moitos estabades agardando, outros non sabíades que viña este momento. É normal porque non vedes a escaleta, eu tampouco. Pero isto non é o importante. O importante é que, ademais de Óscar Rosende, que xa pasou por aquí, é da homenaxe a Alicia Barton, que agardamos... Alicia, agardamoste aquí, de verdade, Non imos... Isto é como... En Salceda de Cospito había a Redonda e Manolarias, que había ali unha estatua de Manolarias no medio da rotonda, pois nos estaremos coa túa homenaxe ata que veñas. Pero que sí que chegou é un home que ademais agora está en todas partes non, pero vamos, leva traballando moito na televisión de Galicia, e agora sí que está de domingo, acabades de velo, posiblemente hai unhas horas, porque veu con Capelán, traballa no mesmo sitio, e dixe, pois xa é o que aforramos en transporte. Pois veu con Capelán e está presentando Malicia Noticias nestes intres, e ademais fixo moitas outras cousas que xa nos contará el, que para iso trouxemos. Forte aplauso para Arturo Fernández. Espera, que antes de nada hai que dicir unha cousa que sempre dicimos neste programa. Arturo Fernández, amigos! Somos moito de... O programa en sí non é bo, pero moi animado, moi animado. O programa é maravilloso, pero mira, eu quero dicirche unha cousa. Hoxe Sí. tes a Óscar Rosende que fai versións de Mark Knopfler. Sí. Non pensedes que eu son Arturo Fernández, unha versión do Arturo Fernández de Asturias, vale? Mira, vamos a aclarar ese concepto. En ningún momento ia dicir chatín, porque claro, iso... Cantas veces? Esa era a pregunta que tiña. Cantas veces? Cantas veces tiñeches que... Podo vos confesar algo? Sí, veña.
Non estaba en dicir isto, pero cando morreu, Dios. E non sigo. Dios lo tenga en la gloria, quere dicir, claro. Non? Pero témolo nos nosos corazones. Arturo, benvido, grazas por vir aquí. Arturo estaba preocupado porque, claro, antes de chegar, antes de empezar este programa, non sabedes que somos así un pouco desastre. Dicía, perdona. Sí. Un pouco non. Vamos a ver, estamos na televisión de Galicia, somos compañeiros de medios. Sí. Aquí as nosas miserias xa sabemos todos, non te preocupes. Nos facemos o Malicia Noticias. Bueno. Que che vou dicir? Ben. Que tal? Por certo, que tal? Porque levades máis menos un mes xa co... Sí, estamos moi contentos, supoño que todos vos son. Achégate, ven que nós temos medios, non enteiros, Entón achégate para que te escoitemos. Supoño que todo o mundo xa viu o Malicia Noticias. Sí. O primeiro programa. O primeiro programa que ademais estivestes tomando cañas, Capelán chegou tardísimo o programa, por facelo, xa cho digo tamén é certo, No, Capelán non foi facer o programa, Capelán foi tomar as cañas. Ah, vale. É o que mellor se lle dá. Pois nada, estamos aí moi contentos, nós traballando. Nós tamén o queremos. Sí, bueno, pois temos, de momento, pois estamos aí traballando pouquiño a pouco, con moita malicia, ou polo menos intentando. Bueno, pero a cousa vai ben, non? Sí, a cousa vai ben. Con xente como Capelán a cousa vai ben. Moi ben. Claro. Bueno, como se... teño unha dúbida, que... Sí. Como chega a propoñer ou se vos cadrou un formato o que non estábamos afeitos na televisión de Galicia e custou moito que dixeran que sí. Agora que non nos escoita, porque este programa os directivos non nos escoitan nunca. Nunca. Mira, o Malicia Noticias é unha aposta da TVG. Foi aí un cruce de produtoras con ideas pois de varias personas, entre as que leva a batuta aí Paco Lodeiro, que seguro que todo o mundo coñecemos. Sí, o que mandamos un saúdo grande a Paco. Sí, señor. De feito, invitámolo, pero que lle cadra moi mal, porque non é broma, Dixome, que teño que vir de Coruña, o día seguinte ten sempre programa de No Galicia por diante, entón está todo o que ten ademais. Pois nace un pouco como nacen todos os programas, a base de fedellar ideas, de expoñer moitas, porque Paco Lodeiro concretamente, ou eu mesmamente, somos personas que sempre estamos propoñendo proxectos, ou ben a través de produtoras, ou ben na TVG, que eu traballo ali en San Marcos, e propoñendo proxectos, e veña, e tumba, e dalle, e tal, e cual, e tanto vai o cántaro á fonte, pois que a veces rompe. Entonces, pois nesta caso rompeu a favor do Malicia Noticias, igual que rompeu a favor da Liga dos Cantantes Extraordinarios. Sí, señor, a Liga das Familias Extraordinarias que emitistes aí 2 semanas o domingo, sí. Claro, de Reis. Tesouros no fallado, Inimitables ou Hecho Cantar Querediña, moi ben. Como fan os programas. Porque aparte ti ademais de estar, a xente o mellor non o sabe, pero ti ademais de estar diante, tamén tes experiencia estando detrás das cámaras. No, perdona, eu estou detrás e de vez en cando me poñen diante. Bueno, pero isto a xente non o sabe, porque a xente por exemplo, a xente non sabe que todo isto montámolo un equipo enorme de xente capitaneado por min, por exemplo. Isto non o sabe a xente. É un equipo ademais desproporcionado. No, pero quero dicir, é que non ten que sair todo o equipo para que entre o público, porque senón non entramos. A mí sabes unha cousa que me gustou moito de ti, do ambiente, en canto cheguei, sabes? A ver, que me dis, porque últimamente... Escoita un momento, eu son moi fan da paixón, non? Entón ti chegache aquí e a xente que non o vexa, os que nos estén escoitando pola radio, que é un estaribel de cámaras, de cables, de luces, de ordenadores, hai un montón de cousas. No, perdón, non entendo as risas, Pero, entón, de pronto, estábamos aquí e nos dixeron, chegamos e ti non estabas. Non. O director do programa foi o último en chegar. Pero, entonces, chegamos aquí... Pois iso non é así, pero bueno. ¿Dónde está Carlos? Entonces, eu de repente empezo a oír voces, entonces, desde que chegache, o sea, é que non parache, hasta o punto de que o que máis xa me alucina de todo isto é que sentache o público, fúchelo sentando por mesas. Pero porque... No, pero porque hoxe non está de público, No, pero... Oxe, por que non está de público se non senta? Eso para min, o sea, é a traducción da paixón nos medios, porque a xente normalmente coñece os que están por diante das cámaras, pero os programas de televisión fanse coa paixón dos que están diante, pero con moitísima paixón dos que están detrás. Entón, para min, que ti chegues e collas, se te poñas a mirar si funciona este micro, si encende o ordenador, si non che iba aquí o reproductor que temos na pantalla de fondo,
Sí, non podes contar todo, que total, os ointes xa o saben. E chega do público, que tal, Manolo? E pregúntalle Manolo, onde me sento? Ali. Entón sentou ali nunha esquina. E máis, non, perdón, poñede a cámara de Manolo para os do videopodcast. Manolo que levanta a man, dixo, oxe, vou sentar aquí atrás, que estou farto de que sempre me saia caluga, porque claro, como senta adiante, pois sí, bueno, pois sí. Eu, que o saibas, eu sempre me fixo neses detalles dos programas, non tanto no que sai, que tamén hai que fixarse moito. No, tampouco. Pero traduzo, pero cando faz un formato de televisión e vendes no MIPCOM, a xente pensa que normalmente o que se vende dos formatos é a idea. E sí, é a idea, pero é moi fácil plaxear un formato. Pero o que conta dun formato de televisión e do éxito do formato é como se fai. Entón, para min, eu quería pedirvos un aplauso para este home que está aquí con toda a paixón do mundo e que chega e que coloca. Entón, para min iso ten moito mérito. Sí. Que guai, grazas. Sí. Non, grazas de verdad. Non estaba preparado para isto, porque isto é un programa de jajajiji e claro, agora tocou unha pataca aquí. Bueno, pero a risa funciona, pero a emoción tamén. Iso é verdade. Bueno, iso dicía, creo que foi RQR no especial de fin de ano que fixo el Faico, bueno, logo xa verás, el fai cousas. Como dicía o presidente, el fai, como os cataláns, el fai cousas, non? Pois cando RQR dixo algo no especial de fin de ano, nunha dos versos que fai rapeando, que non temos nin os mellores medios, nin as mellores cámaras, nada, pero temos a paixón e facemos isto con máis paixón ou con tanta que calquera outro. Exactamente, iso gustou. Bueno, tamén che digo, porque non van ser todo flores, macho, presentache primeiro os convidados que non están que os que están. Sí, bueno, perdón. Non, a ver. Hoy cuidado, Pini. Que foi iso? Non, Pini que está malo. Non. A sección de Pini, amigos. Pini fai chistes breves e tose. Non, é para que a xente, isto é a Radio Verité, é para que a xente saiba que Pini realmente está escaralladísimo, está aquí. Pero podes pecharte o micro se queres, Pini. Podo facer unha pregunta e que non lle parezca mal a Pini, pero é normal que este tan vermello. Sí. Isto é un tema que xa se tratou outro. Mira, eu creo que iso hai que preguntarlle no CCC do Pepe Capelán. Hai que facer. Mira, para a semana que ven mandalle un. Por que non lle faz esta pregunta no WhatsApp do Pepe Capelán? Bueno, nada, ti segue, Pini, se non seguimos escoitándote, pero ti tranquilo. Ti cando teñas que espirrar, non te cortes. Claro que sí, a xente que escoita entende perfectamente que esteas malo, non te preocupes. Bueno, un aplauso para Arturo por todo isto que dixo, grazas Arturo. E imos aquí. Pobre Pini, non te preocupes. Ti, en principio, di Pini, eu teño todo en mute. Bueno, non te preocupes, ti segue como. A ver, en principio. Imos, onde está a urna? Temos a urna por aquí, sabe? Bueno, é unha caixa. É as preguntas da caixa. A xente cando chega aquí, dende o principio do programa, na primeira temporada, fixemos que metese preguntas aquí no, sí, dá igual que veña. Vale. De feito acumulamos, como bingo, é acumulativo, entón imos tendo preguntas menos David Augusto quita, porque sempre fai unha escolma, noso produtor, fai unha escolma, quita unha as que provoquen a cancelación do programa e dúas tamén as quita, e dúas as que queden fora de que sexan moi temporais, como por exemplo, ao mellor quedan de Nadal, pois quitámolas, non? Ou de Xamaín. Claro, sí. Pero as demais quedan aquí. É o único que facemos, entón vouche permitir que fagas aí unha escolla. Supoño que teño que facer así unha Pero imos pedirlle a Óscar Rosende, por favor, que se poña no micrófono que temos. Óscar, un aplauso para Óscar Rosende, que nos ha convidado. Sí, esa por exemplo, sí. Moi ben. Porque ti tes como iso convidado principal de hoxe, non que logo tamén temos o aparte da que non está. Aparte de Alicia Barton, claro, pero el tibas a recibir a primeira pregunta, pero Óscar está aí como comodín. En un momento dado, unha delas, se non che presta, podes mandar ya. Ai, Óscar. E tamén se Óscar escoita unha que lle mola moito, pode reclamala. Vale? Non adoita pasar, pero a pregunta é, pese que esta acaban de apagalas. Hai alguén que escribe por defecto en Arial 3. Sí. Sí, fíxate, O sea, temos un... Home, tampouco que sexa moi grande o papel, pero home, isto será forrador e o demais son tonterías, mirade. Anda que non tiña. Menos mal que ainda non teño... A presbicia ainda non está chamando. Supoño que será unha pregunta breve, curta e sencilla. Bueno, sencilla. Vai en idioma xa para empezar. With the lights. Cando caballero no programa? Unha pregunta que me fan aquí. Alguén?
Tú tens que contestar. Podes mandar ya a Óscar Rosende. Pois no, home, esta vai para Óscar Rosende Claro. que seguro xa antes 29 de maio, Caballero, no Teatro Colón da Coruña. Poñendo with the lights and the music. Home, antes situache Coruña en Turquía, digo, esta vai para. Sí, no, estando en Vigo, lógicamente Claro, hai que xogar, hai que xogar así. No, pero isto non somos cidadáns do mundo, a nos Turquía ou a Addis Abeba, vale nos Sí, todo. pero a risa que se votaron antes non te Sí, preocupes bueno, que pero todo- eso porque hai moita maldad. Logo teñenos manía, non. Teño que sacar outra Sí. pregunta. A ver, esta, sí. No, sí. léela ti. Non, podes lela. Bueno. Bueno, é que No. Ai, mira. Tamén hai xente que non sei por que ás veces, pero pasa o metafísico dun xeito maravilloso. Fíxate. Pregúntaste algunha vez. Vou poñer voz de locutor serio. Sí. A ver se me sae. Despois de 13 anos non sei se me sairá. Pregúntaste algunha vez canto lle queda ao ser humano para desfrutar da terra? Non, cuidado, quieto. Esta vai para min ou para Greta? Non, esta que xa non podes pasarlle outra. E de razón a túa resposta. E por qué? Non é... Esta Cuidado. quería eu, Esta que era la ti? Pois ben, dalle. pero dalle, que lle vai a dar. No, Pasa se que a miña agora... era- No, pero pasa que é moi seria a miña. No, dalle. Sí, por favor. Se podes reclamala. A sección era de Arturo, pero adiante, podes facelo. Non, dalle, Óscar, ahora xa... Menos de 500 millóns de anos. E podo razonala. Por favor, estou debecendo. Polo medramento da esfera solar, a temperatura do planeta vai subindo e a vida en 500 millóns de anos desaparece. O ser humano ponlle 100 millóns como moito. Así polo... Acabo de romper a todo Dios ahora mismo. Que aprendan este programa. Mi madriña. Jorge, mira, chincha. Un programa ele a min, no. Home, por favor. Non sei que che vais a ir a Arturo, pero xa non pode nin reclamar. Non, xa marcho daqui. Non, agarda aí, podes quedar. Eu creo que mentras exista o luar que temos máis ou menos as cousas que non nos cambian moito. Imos ver esta que di... Bueno, esta, mira, esta xa está feita con certo criterio, polo menos en canto a escrita, digo. Preferirías... No. Bueno, esta non a vou facer. Coño, Bueno, pues esa interesábame. esa, queres... Non vou facer. Dalle. No. Que era, No, cada canto cambias as toallas do baño. Iso vou facelo para o ascenso de este. Onde podo mercar a camisola de RQR? Por certo, aí está, é que temos un tipo que abriu unha iso, non coñeces? Home, a min interesaríame desta camiseta saber canto custa. Pois, amigo. Mais que porque a camiseta, a verdade é que ten un diseño elaborado, traballado. Sobre todo saber canto custa. É que non se aprecia ben a rotura da manga. Bueno, pero con tixeira, Signature. Está entre camiseta e farrapo. Sí, bueno, pero que iso é a moda. É trapo de cociña. Iso é a moda. É influencer. Canto podería custar isto, máis menos? Sí, Hola. Espera que vai ¿qué pasa? RQR. Sí. Cuidado, non ¿Para quen? Para Para Arturo. Arturo está, xa sabedes que eu cobro en función da pasta que teñades. Pero ti non te preocupes, home, que outra cousa non ora. Por eso digo, Tampouco. vai ir cara, vai ir cara. Veña, pues dalle. Vai tirar 2.000 euros non baixa. Aparte esta, non, é que aparte esa queres en concreto ou queres unha para ti? Vai, o sea, a É que esta é edición especial de Ana Nogueira. Pero como vai? Escoita, a camiseta vai sola ou vai contigo espido dentro? No, eso é moito máis caro, meu rei. Bueno, ou a barato o produto, dependendo, cuidado. No. De 1.000 para arriba, ti vai contando con eso. De 1.000 para arriba, pero por algo en concreto, porque tenga... Sí, porque a edición especial de Ana Nogueira. Ah, vale. Ti tes cartos, entón aí no malicia ten que estar entrando. No aí entra a pasta. Suponse que Home, Pepe Capelán. hai maldade hai cartos, pero Claro. concretamente no Aí malicia... Outro día Pepe Capelán chegou en taxi, non che digo máis. Sí, cuidado, que iso ten de Santiago, Bueno, pero Pepe Capelán é unha figura importante. Iso é verdad. Ten unha figura bastante ben. Bueno, despois do Nadal todo o mundo ten figuras importantes. Un aplauso para RQR que chega dentro dun anaco e un aplauso para Arturo e tamén para Óscar. Mira, aí está chegando público a estas horas. Que tal? Como andamos? Mira, imos tamén saudar para que saiba a xente da radio que están debecendo, aínda que sexa xa máis aló das 12:30 da mañá, chega xente a La Goulet.
E ademais chega un home que renovou os votos no especial de fin de ano e que ven disfrutar da nosa compaña grazas. Mira. Emilio era o nome, non? Verdade? Moi ben. Ben só. Capelán, o gallá algún día teñamos o dominio da audiencia como ten aquí o noso compañeiro Carlos A ver, do seu público. é moi doado cando son 35, quero dicir. É moi fácil. Bueno, os nosos van por aí, non son moito máis. Bueno, imos seguir co programa porque é o momento de que despois deste extra que fixo antes de tempo, pois agora xa che chega a súa sección. Recibimos a xeración espontánea de Fernando RQR. Sigo buscando RQR, y tropezando RQR, sigo avanzando RQR, sigo soñando. O cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR, tamén coñecido como O Irmán R presenta Xeración Espontánea. Impresionante, non entendo nada. Que pasa, irmán? Guapo, a xente, de verdade, como ven no 2020, Vale. Dame aí, Carliño. Alicia. No, quieto, no, Alicia. Perdón. Bueno, nada. Perdón, Alicia. Isto é Ostras. denunciable. Alicia. Espera. Oh, la perruca. Leva perruca. No. Bueno, en Ay, fin, mamá. se queredes saber o que Uy, pasou, no. o mellor é que vexades Uy, o vídeo podcast. Eu que estaba a piques de facer unha homenaxe Alicia non presenta un programa que se chama Desmontando Galicia. Sí. Desmontando Alicia. Claro. Bueno, agora non te preocupes, Arto. Ti foi falando, xa colocamos. No, pero xa montaremos a Alicia. Uy, ay. Bueno, para todos os que están escoitando a radio, a nosa homenaxe a Alicia estáse a caer. Bueno, moi ben, está caéndose cada 2x3. Que tal, RQR, como andas? Reconcilieme con miña parte máis afroamericana. Sí. Sí, Sí, bueno, hai que dicir os da radio que ten un pelo afro absoluto. Sí. Un pelo moi guai, amigo. Irmán. Sí. Yo fatal este ano, de verdad. Arturo. No, xa estabas mal o ano pasado, pero Se non me xo dicen dixemos. quen de volos dous é o guitarrista, non diría que eres ti. Jimi Hendrix. É que non unha cousa. Arturo cumpriu un dos meus sonos. Ah, sí. Presentou as badaladas. Oh. Que eso, aí Fixo, non con se Galloso. falou nada diso. É que pouco se falou, con Falouse Galloso pouco. e con Carmena. Non era Carmena. No. Non era Carmena, perdón, era Benedicta. Benedicta. Pero parece un pouco. De feito, Parece un pouco a Carmena. Fixo Que- xusto despois das nosas badaladas adiantadas. No, Sí. de feito estuvemos a punto de retrasalas para que vos dera tempo a acabar. Claro, sí, porque, sí. hombre, Bueno. con todo o chollo que tivemos aí. Bueno, sabedes isto, historia como eu non sabe moito, pero sabedes que o reloxo da Berenguela non é igual co da Porta do Sol. No, No, vai lentísimo, non verdad? imos todos nas mesmas No, pero badaladas, escoita, non foi lentísimo. Sin embargo, é máis antigo o reloxo da Berenguela co da Porta do Sol. Isto tamén hai que dicilo. De todos os xeitos está guai porque na TVG, non sei se biche desas deberíades velas. Poñen sempre, desde moitos anos, as dúas imaxes, As dúas o da Berenguela e o da Porta do Sol, e ás veces é un Cristo, porque claro. A min encántame porque é unha imaxe moi cómoda, o sea, moi cómica porque ves un reloxo marcando as 12. Entonces, o reloxo da Berenguela, isto tampouco sabe moita xente, pero ten só unha agulla que marca os minutos. A Berenguela non marca as horas, porque Claro. as horas danas as badaladas, en plan, que hora é? É a unha. Pon unha badalada. Sí. E despois ti tens que estar aí no momento que dá a badalada, o sea, que só sabes a hora que é realmente si é en punto. Ou Porque sexa- como chegues aí cuarto, xa van hai 15 minutos as badaladas. Ou sexa, non unha cousa, ou sexa, que se dá unha badalada badalada e amiga, ves, non o sabía isto. Bueno, pero tes que moverme algo para que eu vaya. O ano que ven é precipitado mellor, pero non crees que podería... Bueno, mira, Benedicta de unas con 84 anos. Tes tempo, tes tempo, non te preocupes. Non te Pero vos preocupes. estropeame moi pronto, Bueno. Xa te estropeaches. Sí, veña. bueno. Nada, o de sempre, o tes millennial. Vas a hacer o que tes. Claro que mira, vou seguir desvelando cousas do programa. Sí, sí. Na escaleta poño unha cousa entre medias. Entón non preparamos a Óscar Rosende, porque Óscar Rosende eu en cada queo que test
preparo unha sintonía nova con un convidado. E aquí cando marcho, non? No, ti quedas Se agora. queres axudarme. Pero mira, non quero nin que toque. Non queres Faime un beatbox ou algo así. Eu fago a sintonía para o podes facer, para... espera, isto É que non o me- fixo nunca Óscar Sende. Podes facer o son da guitarra pero coa boca. Claro. Buah, Como, pero como que facía Millán Salcedo facendo aquela imitación de De Paco de Lucía. Martes y 13. Sí, martes y 13, sí, agora xa sabes. Ven. Podes facelo? Tantos anos un aprendendo a tocar a guitarra para que che piden facer como de loca. Cara, No, Tío, que- o sea, é un xeito de dicir, non tes No. nin puta idea de tocar. No, porque cando vexas cantarme maior que non mezclar. Sí. Dalle algo, ti, dalle unha melodía. Unha melodía, unha base. O que queira. queiras. Pero non é que este hai Eu, unha podemos facer a batería. Por favor. Dalle algo aí ti, Arturo, tamén. Que? O tes millennial. Para ver se Arturo é millennial ou non. Que o que tes. Que o que tes. Aparte, estás innovando Estás innovando moitísimo, cambiando a letra da canción. Que cierre, que peche. Acabo de alucinar con esta sintonía de entrada. É que ollo, É a primeira vez que podo decir que xa me fixeron unha sintonía cun guitarrista sen guitarra. É que É maravilloso. Non está na man de todo o mundo. personalizada, bueno. Que o que tes, Arturo? É un test para ver se eres millennial ou non, ou canto de millennial eres. Sí. Isto vai por tanganiños, por Zetangana. Sí. Cada... Perdona, o objetivo cal é? Si son moi millennial, dadesme 1.000 euros. No, pero... No, pero esta xente dá un aplauso que flipas, aplaude moito. Bueno, quédome co aplauso do público. Claro. Mira, se quedas o máis millennial, mándoche unha prenda de Xee de regalo. Bueno. Pero que Ay, cho cántame, asine. cántame. Que cho asine, que logo pasou de ser. Que cho asine. Sí. Veña, dalle. Non me faz. Ai, estou nerviosísimo, Eu que sempre me considerei millennial. 5 probas. Primeira proba. Sí. Naciches entre o 85 e o 95? No! Cero tanganiños. Cero tanganiños. Na Pois sí que primeira me cero. calme. No, por ahora no. Agora. Cero tanganiños. Bueno, hai que dicir a verdad, ¿no? Sí, claro. No, sí. Como me entere que me intes. Claro, porque aquí da tanganiños se quita, pero aos show, non hai regras. A ver, é que non isto entre 85 e 95. No. Bueno, non che importa. deu, non che deu ningún 0,3 co ben que das. É que dá moi ben, Pois quedeime por un ano, son do 96. Ou seja, cuidado, é que non é que é post-millennial xa. Está no post-millennialismo. Está na xeración Z. Xa me fastidia máis. Hablemos de postmillennialismo. Xa me fastidia máis. Millennialismo. Segunda pregunta, segunda proba. A ver, en serio, non lle vas dar ningún 0,3 no, nin porque nada. Ou seja, porque xa me Antón- fastidia máis todavía. Perdona, pero que é moi mozo. sei tipos na Wikipedia, millennials Xa por empezamos. riba dos 80. Xa Estás empezamos. poñéndote moi exixente. Xa empezamos. Dalle 0,3, pero non chores máis, normal. Pero non 0,3. veñas a chorar Hai máis. que traballar sempre estas cousas. Eso está ben. 0,3. Segunda proba. Digoche unha frase dunha peli moi millennial e que todos tivechedes que ver no cole, moi de ver no cole, en ética, xusto. Vai ser esa. Vai ser a que ti estás pensando, non? Porque en A ver, ética eu digo unha frase, se acertas, era esa ou Tanganiños. Papirus Palporrus. Digo- Era digoche unha unha desas cousa. dúas. Dime. Digoche unha cousa, estudiei no interior de Lugo, nos Ancares. O vídeo chegou 10 anos máis tarde que o resto dos colegas. a min podesme falar dunha cantiga da alta montaña. aí vai. No, Pero bueno, dalle, Vas- dalle, vai- váyate. A miña conclusión é que o odio é un lastre. Non se pode estar sempre cabreado. Ostras, pois non era esa. Non era. Ti tamén estabas pensando na mesma que ti. ¿no? Cal dixeche? Cal era a túa No, idea? espera, que primeiro me contesta. No, Escoita. resposta. A min sácasme do estás bebe da Suelen. Non me Son moi millennial, chaval. A ver, se Regreso ao Futuro é moi millennial, pero mira, iso ten que ser moi millennial. Ti di unha peli, porque así a mí me gusta, touche puntos igual. Sí, sí. Touche claro. Sí, sí. No. Non ves que conseguiches Sí, 0,3? no, Sí, claro. Os Goonies. Aí dinche na fibra. Hai que darlle, Aí hai que darlle. Veña. Como que non é Que non- digo Dos guaba Goonies, público, non é millennial? Pero se aquí foi millennial case ata Ben-Hur, como non vai ser millennial? Segundo este señor. Dalle 0,8, dalle 0,8 por os Goonies. 0,8. Ves, non ten sentido.
No, aparte non me lembro moi ben de cal era a peli, pero... No, os Goonies sí, a miña, digo. No, si era American History X. American History X. Eu Moi de estaba ética. pensando Na vida na de vida de Brian. Brian. É que ti e máis eu non somos milenios. Claro, que vos estades fatal. Estades na prehistoria do milenio. Home, que non é... Nos ha fastidiado. Por favor. 96, señor. Sí, sí. Bueno, Ahora, tercera proba. Un momentiño que vou facer un recordo. Canto vai? Un con un. Tanganiño. Que teño que dar? O 5 e o 10. 5 e o 10. Ou seja, 5 é o máximo. Sabes? Madriña. Pero bueno, estás na terceira aún, aínda. Corte de un tema millennial, moi millennial. Se o coñeces, xa levas un tanganiño e de aí para arriba tes que completalo. Bueno, LZ, pode coñecelo. É que igual... É que eu estou pensando que en vez de millennial igual son tradilenial. Tradilenial, sí. Sabes? O sea, a mí posme un corte de calquera canción de música tradicional e ainda chafago. Pero dalle. Voulle dar, Sí, Pois sí. está moi tradicional. No, tradicional non é. Dalle, Pini. Wow, wow, nosotros en la nuestra cosa en plenitud. Y voy fichando que el estilo que trague en mi club. Vos no estás en mi club, te falta Tema. que actitud. Estás mirando para ver cómo robarme el... Espera, pon outra vez porque esta Juan xente Pardo. entre que non É un temazo, a ver. entre que Que non un temazo. vocalizan. Como? Entre La que charanga. non vocalizan e que se escoite e que falan moi rápido, o mellor Arturo non tivo nin Espera, ocasión. perdona, isto era a canción. Sí. Ah, vale. Meu pai troleando. A charanga, dio. Pois a min a charanga parece un temazo. A ver, dalle outra. Dalle, Pini, Xente dalle. bebendo, cantando, tomando ribeiro, unha mociña, eso sí que sei. Dalle, Pini, dalle. Wow, wow, nosotros en la nuestra cosa en plenitud. Y voy fichando que el estilo que trague en mi club. Vos no estás en mi club, te falta que actitud. Estás mirando para ver cómo robarme el... Están mirando para ver como robarme Sí, sí. o... É millennial, Escoita. pensa este concepto. el- Fernando. Dime. Tú Dime, Arturo. Tú estás ben. Jo, No, en serio, quero que me... Non, escoita unha cousa. É a primeira vez que me preguntan en 3 anos de programa. Arturo. Ves aquí a tocar fibras moi sensibles. No, pero... Escoita, que che pasou? Que infancia tiveches, tío? Sabedes A ver, El non me fagas falar, no, Arturo. no cine e tal, téndese a investigar na infancia do personaxe. E a min acábame de interesar a túa infancia. Non me A vai... ver, Porque vexo que tes unhas referencias que entre que me interesan e me preocupan. A ver, O sea, tú vas dar un bon psicópata. eu contoche porque eu sei no. El viu toda a saga de En busca del Valle Encantado. Iso di moito xa, cuidado. Hombre, Picito, a tope. Cuidado, Iso xa dá unha idea de como está. Da infancia que pasou. No, a verdad que infancia ben. No, pero Tiña unha pero en serio. tiña unha Onde te criache? Onde te desenvolviche espiritualmente? Eu tiña unha portería no salón. Eso xa para empezar. Eu tiña unha portería no salón. Detrás da portería estaba a colección de sargadelos de teus pais? No, porque non eran de sargadelos, era máis de sofá bello. De sofá tal. El sofá de Sky con capitonín, sabes? Eso es. Es igual. Vale, bueno. En fin, Dalle a resposta, Pini. Wow, wow, nosotros en la nuestra cosa en plenitud. Y voy fichando que el estilo que trague en mi club. Vos no estás en mi club, te falta que actitud. Estás mirando para ver cómo robarme el groove. Traje ron con limón. Como robarme el groove. O groovy, groove. Robarme o groove. Está moi guai. O groove, groovy, Que groove. che parece? Groove. O Pues groove, non sabes o que é groove? Me parece O groove, que, me o groovy, parece que no, Arturo, o groove. no Malicia Noticias O groove. fixemos unha sección hai pouco Groove. sobre isto e tivo un grande éxito. Sobre o groove. Non Sobre o groove. non berres cando está falando Arturo, que senón non se... Milenialismo. Bueno, canto lle das? Mon. Bueno, aquí Sobre tes, como falar. Sí, aquí tesme que poñer un cero, clarísimamente. Va, dalle un pola claro. Por Por interesarme interesar, pola tua infancia. claro. Dalle un, veña. Se Bueno, mellor- ves que ao mellor non son millennial, pero son comprensivos. Sí, educado, que é importante. Claro, un pode ser un criminal, un asesino, un terrorista, pero educado E saludar sempre, saludar sempre. Sempre. Hola, bos días, gracias. para que logo sallan a parella de vecinos dicindo pois non o podía imaginar porque sempre saudaba. Claro. Bueno, Eso- seguinte pregunta. Eso é no que os informativos, cando hai unha traxedia, sempre o off do reportero sempre acaba dicindo ante o estupor dos veciños. E aí é cando ven a declaración. Saudaba sempre, non o podo comprender. Non sabemos Unha por qué. parella riquísima. Mira que colleu un motosierro, matou varios catro. Veña, dalle. Ai, personaxe oculta. Bueno, Vale. personaxe. Veña, bule, Esta bule. é moi de actualidade, Primeira pista.
é a primeira desta xeración que sae nesta sección e hoxe xa se falou dela. Caramba. Isto xa... Recórcholes, Carlos. Caramba. Podes tirar, podes tirar. Bueno, pero dime máis. No, pero Podes ti tira unha. Tira. Non Alicia Barton. No. Podría ser. Estas bébedas suelen. No. O seu segundo nome é Tintín. O seu segundo nome é Tintín. Nin idea. Tintín. De momento non me No. fai. Alguén do público, como dindo público, alguén No, non gai. Non. Terceira pista. Sempre tira as botellas no verde. Sempre tiras botellas. Es que estamos tan perdidos. No, menos un. No, é que o Menos sabe un. Andrés. Menos Xa un. sabe Andrés, a ver. Sempre tira. Andrés, xa sabes ti. Andrés, Andrés. A ver, que non sabe? Venga. Andrés, Que sabe Andrés. o noso xogador. Bueno, que me dis? En serio? Greta Thunberg. Correcto. Correcto, vaya, un aplauso forte. Greta Thunberg. Greta Thunberg, claro. Saiu hoxe. Chámase Tintín, Greta Tintín. Ah, xa Greta hoxe, Tintín. se o dixen eu, xa non me lembraba. Claro. Que fastidiarse. Que Canto lle das? Medio punto. dalle 0,4, porque yo chubou Capelán. No, pero non mo chivou directamente. No. Bueno. Ollo, porque Capelán sempre lle dá unha volta. Non dixo o nome, dixo algo que dixo Bueno, outra pista. vale. Non deu o nome. Bueno, Claro. 0,4 igual. 0,4 igual, correcto. 0,4 igual. Isto me queda, Tendo non vou conta a probar, Moi ben, veña, última, veña. E agora rápido. Sí, veña. Despois de que me falas do teu pasado lucense, moi sintes galego, todo tes ese sentimento. Sí, suele coincidir. Sí, ¿no? Sí, Lugo, Galicia e tal. Sí. Pero refírome, síntelo moi dentro, non? Moi dentrísimo, sí. Vale. Sí. Pois para cando vou dar as badaladas. Que é o que a mí me interesa realmente. Pois mira, poderás ter algunha posibilidade cando eu as dirixa. Ou seja que está moi longe. Bueno. Hai luz. No, irmán. hai luz e canto. Ponlle 4. Fai as contas para que lle dean 4,7. Para non ir A ver si cae algo. Para que non vaya a Oye, septiembre. cada un xoga cas armas que ten. Fai El aí, dice- 4,7. 4,7. Vas a dar dos. Pero Tú igual me dá Sabedes- chollo no 2035. Sabedes que Oye, 4,7. Sabedes que isto ao público seguro que tamén lle interesa, que Galloso leva presentando as badaladas moitos anos. No. Pero o director das badaladas tamén é o director de Luar. Ou seja, cuádravos. o sea que cuidado, Claro, é Manolada. Sí. O sea que vai ir antes Capelán que a ti. Un aplauso para Fernando Requerre. 4,7. Máxima puntuación millennial de Arturo Fernández, que nin se queda millennial, queda a xeración seguinte. Maravilloso. Un aplauso para Capelán, por favor, que tanto se falou del e aínda non sei. Un aplauso para o CCC de Pepe Capelán. Ahora, entón o director de Luar e Galloso son como Superman e Clark Kent, non? É a mesma persoa, pero con dúas identidades. Son Vale. Batman e Bruce Wayne. Espera, ti víchelos algunha vez xuntos, No, Capelán? no, era como cando eran Fari e Melody, que se falaba de que era a mesma persona, tampouco os viron xuntos. Pero ora Fari xa polo que sea, pois hai tempo que non vai a Luar, sabedes algo del? O Fari non. Eu un día escoitei a Galloso que morrera, pero No, creo que é pero era mentira. de broma, Xa o hombre, desmentiron. era de broma. Xa o desmentiron. Vive en Arteixo co de Boniano. Mira, teño dúas propostas. Teño dúas propostas para Sí. ti. Facemos a sección. No, pa que? Facemos a sección o facémola. No, que mira, está aquí o meu xefe, Sí. que é Arturo Fernández. Bueno, xefe e compañeiro tamén. Bueno, compañeiro. Non por eso amigo, que tamén. Pero logo Incluso Estás tentando dicirme algo, Capelán. non falamos da nosa vida privada, non? No, que teño o meu vos xefe, non? dixen, o meu xefe é Arturo Fernández. O meu xefe é Carlos Tresandí, que me contratou el antes que Arturo. Bueno, Pero chamo despois tamén contratar, chamo. No, bueno, chamo buscar unha ONG para traer Mira, a Capelán todos os domingos. Que ti tes moita historia, Sí, pero Mira que ti xa fuche contrataba hai moitos anos, é verdad. en moitos programas. Eso é verdad. E ademais, mira,
Coincidimos no Eicho cantar Queridiña, foi onde nos coñecemos, xa choveu, pero non vamos falar da nosa vida privada. No, pero é a única Porque para iso podemos falar de domingo a mércores ás 10:30 da noite na Televisión de Galicia no Malicia Noticias. Un programa que seguro que vedes todos. Sí, bueno, se non o vedes non sei que estades agardando Pero mira, para ver. como levamos casi unha hora, xa vai casi ser esa hora que Bueno, aínda podemos estirar un pouco un minuto. Pero podemos estirar un minutiño, por exemplo, falando algo con Óscar Rosende porque Sí. Eu non falo nada, Eu quero decir unha cousa, isto vou co corazón na man, digo, de verdade vou me poñer serio. Eu fai máis de 10 anos descubrín a banda que lideraba Óscar Rosende porque son un gran admirador de Dire Straits e de Mark Knopfler. E descubrín que o mellor guitarrista despois de Mark Knopfler estaba na Coruña e era este rapaz que temos o privilexio e a sorte de ter hoxe aquí e sempre o admirei como músico. Moitas gracias. E despois que como persona é un fenómeno. É un fenómeno. É un gran tipo. Pero vamos, que é un musicazo. E o 29 de maio no Teatro Colón, Abel Caballero máis eu imos dar With the Lights, Greatest Straits, the greatest songs of Dire Straits. A ver, imos o mellor hai xente que non te coñecía, eu creo que pouca, pero que nos está a escoitar. Conta anécdota. No, que isto dá para outro programa. No, conta anécdota. Pero rápido, Eso Óscar. me dan un programa a mí na TVG. Pero rápido, Óscar, non como cando viñemos para cá, amigo. Canto dixeche que durou? Que temos? Bueno, sei que para a semana que ven, mellor. No, a anécdota contounola a capelán a min foi aproximadamente desde Santiago a Pontevedra. Vale, moi ben, bueno, ben. Imos facer unha cousa. Que che parece, Arturo? E así deixamos moi ben, é moi Cliffhanger. Mira, Hander. Cliffhanger. No, só unha cousa máis, déixame facer, por favor. Sí, por favor. Aproveitando, para que a xente non se esqueza de que está o CCC, Consultorio Capelán Contesta. No, pero aquí neste programa hai que enseñar este. Vale, non, pero tes por diante. Consultorio Capelán Contesta, o WhatsApp do programa donde podedes mandar as vosas notas de audio que gustaríanos moito que nos chegaran consultas o 604029957, que este é un teléfono real, é dicir, podedes mandar, está aparecendo os nosos compañeiros de informática, hai agora mesmo pois 6 persoas que están en Silicon Valley poñendo os números para que sean aquí, 604029957, mandando un WhatsApp, unha nota de audio ou un vídeo. Cas vosas consultas, Arturo, tes algunha dúbida? Pregúntasme a min. Óscar Rosende, hai unha canción que non te sepas de Mark Knopfler, por exemplo, La Ventanita, que é inédita de Mark Knopfler. Eu contesto, pois para os ointes e espectadores de como que non, 604029957, agardamos as vosas mensaxes. A semana que ven temos xa está, xa che deixo terminar o programa se queres, vale? Non, digo que a semana que ven temos unha consulta en vídeo que contestarás, pero sí que de Agustín Leirós. Sí, contra todo pronóstico. O número de verdade. Sí, o teléfono de verdade, non é dos que estaban na tenda de exposición. Mira, que tal, que como que non funciona, que podedes enviar as vosas. Mira, está toda a xente xa agardando ou memorizando o número, home. 604029957. A semana que ven falamos con Capelán, pero falamos da túa anécdota, pero claro, nos dixemos que ti es o Mark Knopfler español, galego, tal, pero realmente tiraches. No, esto sí que é verdade. A ver, a xente está preguntándose, podes amosarnos a guitarrita esa que é moi famosa porque é unha das portadas máis coñecidas dos Dire Straits, que era o Brothers in Arms? Efectivamente, do ano 85, álbum Brothers in Arms. Efectivamente, e iso con esa guitarrita tocaba. Sí, que é un resonador realmente, un resonador. Tocaba Marca National, que é moi coñecido. Unha das nosas cancións favoritas. Bueno, aparte como vexo que hai xente que controla inglés, vou facelo ridículo esta noite aquí. Non pasa nada. Pero queredes que eu pedinlle, sempre toco un anaquiño cando vai á radio, dixenlle, podes tocar a canción completa xa que estás no como que non? El dixo, sí, sen problema. Como ademais esa creo que podes tocala perfectamente coa guitarra, imos facelo ben. Antes de nada, imos dar as grazas a Arturo Fernández e a Óscar Rosende por estar connosco, e a Alicia Barton, Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, David Augusto na produción, Fernando RQR, Pepe Capelán. Nos temos que marchar porque estamos a piques de chegar a unha. Veñen os de informativos, hai que pechar o chiringo, pero deixámosvos cunha interpretación que non ides diferenciar do disco de Óscar Rosende,
cos seus Great Straits o vindeiro 29 de maio no Teatro Colón da Coruña e hoxe, como adianto, no Como que non, a maravillosa historia de Romeo e Xulieta. Aplauso para Óscar Rosende. So a love-struck Romeo has got a street serenade, laying everybody low with a love song that he made. Defines the street light. He stepped aside of the shade. He says something like, "You and me, babe, how about it?" Julieta said, "Romeo nearly gave me a heart attack." He's underneath the window, she's singing, "Hey, la, my boyfriend's back." You shouldn't come around here singing of a people like that. Anyway, what you gonna do about it? Juliet, the dice was loaded from the stars, and I bet, yeah, you were exploding in my heart, and I forget a movie song. When you gonna realize it was just like the time was wrong, Juliet. Come up on different streets, both always the shame, both dirty, both me. You sang a dream was just the same. I dreamed your dream for you, so now your dream is real. How can you look at me as if I'm just another one of your deals? When you can fall for chains of silver, we can fall to chains of gold. We can fall for buddy strangers, and I promise to stay home. Promise me everything. Yeah, you promise me thick thing, yeah. Yeah, they say, oh, Romeo, yeah. You're not highest that they say within. But Juliet, yeah, now we made love. You used to cry. You said, I love you. Like the stars above. Said, I love you, baby, till I die. And that's a place for us. And you know the movie song. So when you gonna realize he was just like the time was wrong, Juliet. So I can't do the talk, no, like they're talking on the TV. But I can do a love song like the way it's meant to be. I can't do everything, but I'll do anything for you. I can't do anything, just to be in love with you. All I'll do is miss you, the way we used to be. All I'll do is keep to be rock and roll company. All I'll do is kiss you through the bars of Orion. Juliet, to the stars with you, baby. Anytime. So Juliet, when we made love, you used to cry. You said I love you, like the stars above. You said I love you, baby, till I die. And that's a place for us. And you know the movie song. When you're gonna realize it was just like the time was wrong, Juliet, Juliet. Moitas grazas.